Que o salnés e o viño van da man non é algo novo, e máis é un vínculo moi antigo. Unha mostra desa histórica relación é o lagar rupestre de Viña do Monte, situado en Portas. Este exemplar é o derradeiro da nosa contorna que aínda se conserva. O seu valor histórico e etnográfico levou a UNED de Portas a organizar unhas xornadas centradas na coñecida como Arqueoloxía do Viño. O caso de Portas é especial porque é a única zona da comarca do Salnés onde a día de hoxe se pode decir que hai unha lagareta rupestre. Entonces, bueno, vamos a facer un pouco máis de incidencia nesta parte da comarca. Segundo explican os expertos, a orixe destes lagares basease na necesidade de vinificar o pé de viña. O que se fai é, no mesmo momento da vendimia, pisar no lugar donde se vendimia e transportar xa directamente o jugo, non transportar a uva. Eso adelanta moitísimo a hora dos procesos de vinificación. Era unha técnica moi habitual pois desde finales da Edade do Bronce hasta prácticamente os nosos días. Hai zonas nas que incluso hai 20 anos todavía, sobre todo en Portugal, na zona norte de Portugal, nas que todavía se utilizaban. A pesar da súa singularidade, o de Portas non é o único exemplo de lagar rupestre. Son frecuentes no norte de Portugal e na provincia de Ourense, onde xa se catalogaron a través dunha guía máis dun 100 de elementos. Agora, nestas xornadas da UNED, o que se pretende é divulgar os vestixios históricos que falan e moito de onde ven a cultura vitivinícola do noso país. Vamos a poñer en valor ese patrimonio que temos aquí en Portas e que, bueno, hasta ahora non estaba catalogado, e vamos a intentar que con este tipo de xornadas acabe catalogado na guía de lagares rupestres de Galicia, que seguro que en breve estará. As xornadas arrancaron esta mañá nun acto no que participou o alcalde da localidade.